Galicia vai contar cunha das poucas fábricas de intelixencia artificial que existen no mundo. Son 13 e agora vanse crear outras 6 máis. Unha delas, en Galicia, lidera o proxecto o Centro de Supercomputación que conseguiu 82 millóns de fondos europeos para poñelo en marcha. A fábrica buscará solucións a problemas relacionados coa saúde. O exército de Israel retírase dos barrios da cidade de Gaza e consecuencia do acordo de paz que se vai ir despregando nos próximos días e que aprobou o goberno de Israel esta madrugada. Os primeiros secuestrados por Hamas poderían estar en liberdade o domingo. A autoestrada P9 estivo cortada varias horas á altura de Culleredo tras un grave accidente con 7 coches implicados. As retencións foron kilométricas, pero por sorte non houbo que lamentar máis que feridos leves. Saúdos, boas tardes. O plan de paz de Trump para Gaza dá os primeiros pasos. Xa está en vigor o alto fogo e as tropas israelís comezan a súa retirada de Gaza. A entrega dos reféns está prevista para as próximas horas. Marcos Méndez. Si un replegramento que é unha exixencia, mas tamén unha necesidade para Hamas que precisa dese espazo para poder localizar algúns dos secuestrados, os cadáveres de algúns dos secuestrados. Aquí agardan con moitísima esperanza os que están vivos, como por exemplo Eitan Horn, un cidadán israelo-argentino que foi secuestrado cando o seu irmão no kibutz no que vivía. Nos falamos co seu pai, con Ichik, que nos di que ata que non poida abrazar o seu segundo fillo non se creerá todavía este plan de paz. Esta plaza dos reféns, como vedes, estáse convertindo cada vez máis nunha feira moito máis alegre que en semanas anteriores. Aquí a xente ven intentar ver algún deses familiares para darlles ánimos, mas tamén para encontrarse despois de 2 anos de protestas aquí. O que levamos vendo tamén nos últimos días son moitísimas bandeiras estadounidenses e moitísimos cartéis de gracias a Donald Trump. As familias dos reféns pedirán o Nobel da Paz para o presidente estadounidense, crían que este ano debería ser para él. Ademais, está convidado a vir aquí a falar a esta mesma praza. Aquí contan as horas, en nun tope de 72, todos os reféns deberían estar xa nas súas casas. O exército de Israel comeza a retirada da franxa de Gaza fai non tan só unhas horas despois de que o goberno de Netanyahu aprobara o plan de paz. Con todo, Netanyahu advirte as tropas permanecerán en Gaza para presionar a Hamas. Son os primeiros pasos para un camiño que xa comezou a ter efectos. Milleiros de gazatís poñen rumbo de regreso o que quedou dos seus fogares. A prioridade agora está na liberación dos reféns. Hai un prazo de 72 horas para a súa entrega. Donald Trump fala do luns, pero podería adiantarse ao domingo. O presidente dos Estados Unidos confía nunha paz duradeira e prepara unha viaxe para formalizar o acordo. Enviará unha forza de 200 soldados para supervisar o desarmamento de Hamas. Internamente non vai facer Hamas, ten outras estrategias propias como grupo terrorista, pero Qatar, Exipto e o propio Estados Unidos creo que poden presionar a Hamas para que, ao menos de momento, deixe a loita armada e retírese en un segundo plano para deixar máis protagonismo a Autoridade Nacional Palestina. Unha segunda fase dun plan que di Donald Trump seguirá de preto. Trump era un dos aspirantes ao Premio Nobel da Paz, pero finalmente foi para a opositora venezolana a Nicolás Maduro, María Corina Machado. O comité noruegués destacou dela a súa loita persistente pola democracia, os dereitos humanos e a paz en Venezuela. Definírona como un dos exemplos máis relevantes de valentía civil na América Latina. Machado leva case un ano na clandestinidade para evitar a represión do goberno de Maduro. Moitos venezolanos recibiron o anuncio en Galicia. Son a comunidade estranxeira que máis medra na nosa comunidade e a maioría fala de satisfacción e de esperanza. Sabela. Que tal, Antía? Moi bona, sí, pois parte desa esperanza polo que nos contan pasaría porque o foco internacional
aumente e intensifique a súa mirada cara a Venezuela. En Galicia hai algo máis de 40.000 venezolanos. Falamos con algúns dos representantes desta comunidade aquí en Galicia e consideran que ese Premio Nobel da Paz a María Corina Machado vai servir, entre outras cousas, para visibilizar a situación crítica na política, na economía e tamén a nivel social que vive Venezuela. O Tempo tamén nos contan que o que esperan é que este galardón internacional sirva para respaldar globalmente a loita pacifista, a loita pacífica, din aquí da opositora venezolana. Reconocimiento a nivel mundial, sobre todo para ella por la lucha tan intensa que está llevando. Ha logrado en paz, convocando la tranquilidad del pueblo, llevar unas elecciones pacíficamente, ganar las elecciones como todo el mundo sabe y poner en alto la voz de Venezuela y la democracia de todo un pueblo. Ha aglutinado de forma pacífica, ordenada, toda la oposición. Para mí yo creo que es el último paso que necesitamos nosotros para poder lograr la libertad. E hai decepción no Bloque Nacionalista Galego porque a Academia galardou a María Corina Machado co Nobel da Paz. Ana Pontón di neste chío na rede Xe que respecta a decisión, pero tamén asegura que agardaba que gañase a Axencia de Nacións Unidas pros Refuxiados de Palestina en Oriente Próximo polo seu traballo na Franxa de Gaza. O presidente dos Estados Unidos propón ante o presidente de Finlandia que España sexa expulsada da OTAN. Considera que imos atrasados no aumento do gasto militar do 2 ao 5% do PIB. Foi nunha comparecencia na Casa Branca. It happened virtually unanimously. We had one laggard. It was Spain. Spain. You have to call them and find why are they a laggard. And they're doing well too, you know, the funny thing, because of a lot of the things we've done. They're doing fine. They have no excuse not to do this, but that's all right. Maybe you should throw them out of NATO, frankly. Non é a primeira vez que Trump arremete contra España por non aumentar o gasto en defensa, pero nunca antes ameazara cunha expulsión da OTAN. O goberno, malia este aviso, defende a súa política, mentres os populares culpan directamente a Sánchez da suxestión de Trump. María Cheda. Sí, insiste o goberno en que un investimento en defensa dun 2% é máis que suficiente e mesmo reta a Trump, din que non coñece o tratado da OTAN. A oposición, o Partido Popular, teno claro. O líder norteamericano non carga contra España, senón contra unha política irresponsable e frívola de Pedro Sánchez. E máis, engaden a OTAN, por suposto, España non vai sair da OTAN, o que si sairá da Moncloa será Pedro Sánchez. É un asunto que está creando moitísima tensión nestas últimas horas no noso país. Escoitamos a ambas as dúas partes. España es un socio leal y es un socio de pleno derecho de la OTAN, y así va a seguir siendo. La irresponsabilidad de un presidente no puede arrastrar a toda una nación. España va a seguir siendo un socio fiable, la OTAN está mejor con España. O domingo hai eleccións locais en Portugal, votan en máis de 300 concellos e tamén as parroquias civís ou freguesías. Son unhas eleccións con certo impacto aquí en Galicia, polos municipios limítrofes a súa relación coa Eurorrexión. Es aquí que puede haber una especie de empate técnico entre los dos principales partidos, entre el Partido Socialista y los partidos de derecha en coalición, a Alianza Democrática, e bueno, que sí que tamén pode ter unha certa reflexión, un impacto nas posibles alianzas que pueda haber no que se coñece como as Eurorrexións. Ainda saltan chispas entre a ministra de Traballo e o presidente da COE a conta da ampliación do permiso por morte dun familiar que anunciou Yolanda Díaz. Antonio Garamendi critica que a medida se presente sen falar antes cos axentes sociais. Díaz pídelle seriedade ao líder da patronal. Diante dos micrófonos, nin Díaz nin Garamendi ocultan a falta de afinidade entre eles. Le pediría al señor Garamendi, seriedad. Está utilizando el Ministerio de Trabajo para hacer su propia campaña personal. O último desencontro débese á intención da ministra de ampliar a 10 días o permiso por falecemento e crear un novo para acompañar familiares en cuidados paliativos. Yo le pido al señor Garamendi que vuelva a la institucionalidad y que respete a las personas que están sufriendo. O presidente da patronal di que non rexeita eses permisos, pero sí as formas da ministra.
Yo de lo que me quejo es realmente de cómo se está gestionando el tema saltándose a la torera el diálogo social. E tamén o PP quiso entrar nesta tirapuxa. ¿No les parece ya un poco tomadura de pelo que cada vez que el gobierno tiene algún tipo de problema hace algún anuncio de ese tipo para intentar hacer una cortina de humo? Yolanda Díaz insiste en que nos próximos días presentará a súa proposta con todos os detalles. E tamén continúa a tensión entre a compañía Ryanair e o goberno. A empresa de baixo custo segue recortando os asentos en España por unhas taxas que considera abusivas. O ministro de Transportes di que non van cambiar a política sobre os aeroportos porque considera que o sistema actual é o mellor de Europa. No hay tasas más competitivas en toda Europa, en los aeropuertos europeos, que las españolas. Entonces, si las españolas a Ryanair no le parecen competitivas, pues no sé dónde va a encontrar otras mejores. No hay ningún país en Europa que ofrezca unas tasas aeroportuarias más bajas que las tasas españolas, ¿no? O goberno galego aplaude que United Airlines escollese Galicia para operar por primeira vez cun voo directo a Nova York. Sairá dende o aeroporto de Santiago a partir do 28 de maio, coincidindo coa reapertura da terminal de Rosalía de Castro tras as obras. O conselleiro de Presidencia, Diego Calvo, destaca que este novo enlace reforza a posición da nosa comunidade como destino internacional. E isto ven un pouco a mostrar que a promoción que fai Galicia no exterior funciona. Estamos promocionando Galicia en moitos países para que veñan eses turistas a Galicia e probadelo, ademais, é que o país que máis peregrinos aporta de fora de España é Estados Unidos. Os presupostos de Galicia botan a andar no Parlamento a semana que ven. Comezan a tramitarse logo de ser aprobados no Consello da Xunta. Pero o Partido Popular de Galicia son un exemplo dun goberno con maioría e sólido. Os populares fan a comparación co executivo de Pedro Sánchez que segue prorrogando os orzamentos por terceiro ano consecutivo e aseguran que a quitación da débeda que defende o goberno central é prexudicial para Galicia. Que non é outra cousa que pretender endosar aos galegos as débedas acumuladas por outras comunidades que non fixeron ben o traballo no seu pasado. Que os galegos non poderíamos dispoñer deses 4.000 millóns de euros en ningún caso para aumentar o gasto de todo tipo. A primeira nave espacializada robotizada española ten selo galego. Chámase OSI e naceu nunha pequena empresa de Nigrán. O ano que ven vai ser lanzada ao espazo nun foguete de Elon Musk. De Nigrán ao ceo, aí está OSI, o primeiro vehículo de transferencia orbital fabricado en España. Hay solo 5 en el mundo y el único que hay en España lo tenemos aquí y lo vamos a poder ver. Podemos velo, pero detrás do cristal, porque no aparello non pode entrar ningunha partícula de pó. OSI é como o taxi que te recolle no aeroporto, só que os seus clientes son satélites que chegan nun foguete e van a diferentes órbitas. Es como un Uber porque vamos dejando, bueno, es como un Amazon, Uber, vamos dejando al final pasajeros en distintos puntos del espacio. Esos puntos del espacio nosotros los denominamos órbitas. Lo va a lanzar la empresa de Elon Musk, que es SpaceX, así que nuestro vehículo de transferencia orbital va a ser lanzado desde la base militar Vandenberg de California en Estados Unidos. Xa hai data de lanzamento, xuño de 2026. Esta é a primeira vez que unha cámara pode ver o vehículo case rematado. Todos estos modelos que ven aquí son modelos de ingeniería en donde probamos y estresamos a los componentes para que puedan dar todo su potencial en órbita. OSI tamén levará a algúns pasaxeiros que non baixarán, experimentos que quedarán no vehículo orbitando durante 2 anos. En total, 12 clientes de 7 países distintos. E o Centro de Supercomputación de Galicia conseguiu unha das 6 novas fábricas de intelixencia artificial de Europa. Investirá sobre a aplicación da intelixencia artificial á saúde. Busca mellorar a análise de probas médicas, deseñar medicamentos personalizados e mesmo a asistencia de profesionais durante as cirurxías. Alejandro. Sí, pois este Centro de Supercomputación de Galicia acollerá unha desas 6 novas fábricas de inteligencia artificial que estará relacionada co ámbito da saúde. Súmase a esas 13 que hai a nivel mundial e tamén será a segunda que se asente aquí no noso país. Contará con ese investimento de 82 millóns de euros e será unha iniciativa que servirá tamén para adquirir infraestructuras punteiras relacionadas coa inteligencia artificial. Unha boa noticia para a nosa comunidade que se pon no mapa da vanguarda e que tamén servirá, por exemplo, para crear emprego
galego ou tamén atraer talento. Estamos ante un equipamento de vanguarda, un equipamento que vai a posibilitar modernizar o ecosistema de investigación e os sectores productivos de Galicia e, sin dúbida, é unha gran noticia para Galicia. O PSDG e o BNG aseguran que a Xunta está a ocultar información sobre a Sociedade Impulsa que promove proxectos como o de Altri en Palas de Rei. O Bloque presentou un recurso nos tribunais para ter acceso aos informes nos que traballou esta empresa e os socialistas van facelo tamén se a Xunta non responde a queixa que presentaron ante a mesa do Parlamento. E a excusa para non entregarnos ese expediente administrativo da creación da Sociedade Impulsa de todas as modificacións que as leis se fixeron, por recordar, con cartos públicos, é que é unha sociedade privada. Queremos anunciar a presentación dun recurso no contencioso administrativo pola denegación reiterada da documentación dos acordos secretos entre a Xunta e Altri que levamos reclamando desde fai máis de ano e medio, que reclamamos xa por 3 veces. A vendima no Ribeiro deixou este ano os peores resultados da súa historia. Colléronse algo máis de 8 millóns de kilos de uva, un 30% menos que o ano pasado. Achácano a varios factores: a seca do verán, o mildio, a caída do prezo da uva e o abandono de viñedos. Cando te metes na Universidade Senior, eres máis responsable. Te metes para aprender algo máis do que xa tes aprendido, ou non algo máis, sino algo novo, porque hai moita xente, polo menos na Coruña, que non foi nunca á universidade. Din que a idade non é unha razón para deixar de aprender. Precisamente, cando chega a xubilación, o que sobra entre os nosos maiores son ganas e tempo para poder facer aquelas cousas que quedaron pendentes. Moitos maiores elixen a universidade para seguir formándose, pero dende unha perspectiva máis persoal que profesional. Son moitas as persoas que volven ás aulas tras a xubilación. Son bastante curioso, gústame chegar un pouco a conocer os entresixos de moitas cousas. Cando eres xoven, estudias para probar e para sacar un título. Agora, vas aí para aproveitar o tempo e desfrutar. A diferencia máis importante é que cando eres xoven vas a clase ou non vas a clase. Cando te metes na Universidade Senior eres máis responsable. Te metes para aprender algo máis do que xa tes aprendido. E case sempre volven para estudar ou, mellor dito, aprender algo que non ten ningunha relación coa súa profesión. Eu sempre fui un mal estudiante de historia, cando estudiaba historia no bachiller, ou de idiomas, e agora estou matriculado en historia e en inglés. Tenemos que hacer un trabajo que tenemos que analizar cuántas películas se habían hecho del Quijote y cuántas películas se habían hecho de William Shakespeare. Y el profesor reunió a un equipo que éramos Erasmus, alumnos de grado y mayores. Un dos encantos de volver ás aulas a estas idades é a socialización. O ciclo integrado permite aos estudantes senior compartir aula e contidos cos estudiantes dese grau. E ao final te sentas ao lado, rapaz, primeiro tratan de doste, pero logo xa non pesas hielo e traballas con eles tranquilamente. Non fan exames, pero teñen as mesmas obrigas que a un estudiante universitario. Apostan por unha metodoloxía centrada nos traballos, nos debates e, sobre todo, na experiencia vital deste grupo de persoas. A universidade enséñache cousas, pero a vida ratifícache outras, te mete máis na realidade. En Galicia hai máis de 3.000 alumnos senior matriculados. A demanda de prazas é tan alta que hai alumnos e alumnas en lista de garda. Neste 10 de outubro celébrase o Día Mundial da Saúde Mental con moitas actividades divulgativas e de concienciación. A raíña Leticia presidiu o acto institucional e recomendou a lectura para que os mozos poidan verbalizar mellor os trastornos que padecen. ¿Y qué sucede cuando no puedes poner palabras a lo que sientes, a lo que duele, al daño, a la pérdida, a la incertidumbre? Y pensaba yo, ¿qué herramienta existe para seguir narrando, para aprender a narrar, para seguir encontrando palabras? ¿Qué herramienta se os ocurre que es buena para eso? La que estáis pensando. Leer libros.
Reivindicar a atención á saúde mental e emocional en Galicia, destacar o papel coidador que fai aquí o persoal de enfermería era o propósito deste acto no Clínico de Santiago, con música para poñer en valor a expresión emocional dos pacientes e asociacións de voluntarios que falan do seu traballo con agudos e nos hospitais psiquiátricos e que pediron erradicar os estigmas e escoitar. Xuntos ofreceron unha panorámica e falaron dos que hoxe son os máis vulnerables. Na adolescencia, precisamente pola súa pouca madurez, contactos con adultos, acoso en redes, con problemas de alimentación, que a veces ten que ver coas redes sociais, pois con 9 anos. Cada vez máis novos fronte a un mundo que non só altera a química cerebral, senón que crea modelos irreais. Non podemos envellecer, temos que ser, sabes, estupendas e maravillosas, sobre todo as mulleres, pero tamén os homes, cada vez máis homes, pois estamos tendo problemas de trastorno de conduta alimentaria tamén en homes, porque temos que ser delgadas, esbeltas, sin arrugas. Cada vez máis presa, máis exixencia, máis sobredemanda. A donde imos? Fagamos unha autocrítica de que lugar ocupan na nosa familia pois as persoas maiores. Nunha poboación cada vez máis envellecida con moitos maiores padecendo tamén soidade. Os hábitos de consumo de drogas poden coñecerse analizando as augas residuais. Ese é o obxectivo do convenio que acaban de asinar a Xunta e a Universidade de Santiago. Recollerán os datos de 5 depuradoras galegas para medir o consumo de cocaína, fentanilo, cannabis e outras sustancias e mellorar así a estrategia de prevención. Unha idea de como é o patrón de consumo en Galicia destas drogas, non? E se ti conoces o patrón de consumo, recoñeces tamén os cambios nos patrones, ¿no? E os cambios de patrones os puedes planificar, ¿no? E desenvolver, pues, digamos, medidas preventivas, ¿no? Nós temos huevos na casa, entonces nós comemos o que nos apetece. Non me paro a pensar si como 2 ou como 3 e como 7. 6 a semana, así. Teño colesterol, pero cos ovos non me subiu. Agora que sabemos que son saudables, para todo o mundo comemos máis ovos, para xantar ou para cear e cada vez máis tamén para almorzar. Hai 1000 formas de facelos. Repasámolas no Día Internacional do Ovo. Italia está conmocionada tras un suceso arrepiante. Detiveron unha muller de 25 anos por matar os seus fillos. Nun armario atoparon os cadáveres de 2 bebés, pero sospeitan que pudo matar outro máis, Javier. Si, a historia remóntase ao xullo de 2024 cando os pais da moza acharon os pequenos envoltos nunha manta, nunha dependencia da súa casa. As pescudas dirixidas pola Fiscalía Local, tras realizar unha análise biolóxica, concluíron que os bebés morreron por asfixia pouco despois do parto e que eran fillos da propia investigada. A muller, que estaba acusada de homicidio e de ocultación de cadáveres, agora permanece en arresto domiciliario e ademais a policía teme que haxa un terceiro bebé que podería ter seguido o mismo tráxico camiño que os seus irmáns. Arrepiante tamén un caso de agresión sexual a unha menor de só 8 anos en Madrid. Hai 3 detidos por violala, un deles o pai da nena. Foi a propia nai a que avisou a policía ao sorprendelos ao chegar a casa. Todos os detidos de orixe latinoamericana vivían no mesmo piso. A xente de 35 para arriba 40, eu estou na edade de 39 e, bueno, temos dereito a divertirnos como o resto da xuventude. Discriminar a uno por la edad no estaría correcto, ¿no? Todo o mundo ten dereito a disfrutar, non? Dixo eu. Bailar non debería ter límite de idade, pero hai discotecas que non deixan entrar os que pasen dos 35. Denunciouno nas redes sociais unha muller que quedou ás portas dunha discoteca en Madrid por ser maior e choveron as reaccións. Nos minutos vemos se esa práctica é legal e se tamén se dá en Galicia. Os que conducían esta mañá pola AP9 preto da Coruña toparon retencións kilométricas. Un accidente múltiple con 7 vehículos implicados obrigou a cortar a autoestrada durante varias horas. Completamente desfeitos e un emborcado. Así quedaron varios dos 7 vehículos implicados neste accidente da autoestrada AP9 dirección saída da Coruña, rexistrado contra as 9 da mañá. O sol estaba moi baixo
e que non víamos nada. En ese momento sentimos un golpe diante e xa lle dixen ao compañeiro que iba de conductor que frenara. A mí me deu tempo a librar, escapé para un lateral, pero que viña detrás non me veu a mí, deu a min, e despois os outros dous non teño ni idea, porque foi todo moi rápido. As normas recomendan que a distancia de seguridade, en caso de pouca visibilidade, hai que aumentala. Está claro que non se produxo tal situación. Ao lugar desprazáronse 3 ambulancias do 061 para atender os feridos. Un deles tivo que ser evacuado. Tiña dor nas costas. Polo demais, estaba ben, movía todos os membros, podía falar, estaba consciente. Teño unha dor aquí no brazo e tal, e pois hai un challo, este chaval tamén ten un problema na man, unha ferida e tal, pero bueno, dentro do que podía ser, tivemos moita sorte. O accidente obrigou a cortar estes 2 carrís dirección Santiago, polo que houbo retencións kilométricas. Estamos desviando a circulación pola área de servicio. En principio, en canto retiren os vehículos, quedará aberta. Contra as 12:15 da mañá, o tráfico xa quedou completamente restablecido. E atendan o que lle pasou a unha veciña de 93 anos de San Xoán de Río. A súa casa estaba ardendo e nin ela nin a súa coidadora se decataron. Os vecinos axudaron a saír e comezaron a sufocar as lapas que causaron estragos. Pero es que fue cuestión de minutos, decir, oye, pues huele a humo y poco a poco, en 2-3 minutos, claro, si está saliendo humo por todas las rendijas de la pizarra. Alberto é bombeiro en Madrid, está a pasar uns días e o Mouruás foi o primeiro en decatarse do que acontecía e alertar os veciños. A súa intervención foi crucial para evitar danos maiores. Encontramos que había una mujer y la cuidadora y estaba ya la casa llena de humo. Ellos la sacaron, yo me fui a la chimenea, empezamos a quitar troncos que estaban ardiendo, había humo ya en la primera planta y entendimos que toda la cubierta estaba empezando a arder, pero non se veían las llamas. Non se deron conta. E xusto cando subemos nós, empezaba o fume a baixarlles. E xa entramos, dixemos, eu agarrei a señora maior de 93 anos, baixámola e empezamos a apagar. Si tenéis máis mangueras, traed máis. A estrutura de madeira complicou a extinción do lume que sospeitase comezou na chimenea. Es intentar apagar poco a poco, pero cada vez que apagamos en un sitio salía en otro, rompiendo un falso techo de cada habitación y cada vez que abríamos el techo teníamos llamas. Parte superior boardilla totalmente calcinada, ao piso intermedio quedou bastante deteriorado polos traballos que se tuveron que facer de tirar paredes, falsos teitos para poder chegar ao lume, e a parte inferior danada fundamentalmente pola auga provocada pola extinción. A vivenda fora rehabilitada hai un par de anos e nela vivía a anciá cun fillo. Por agora tópanse cuns veciños. O Concello xa lle ofreceu alternativas de aloxamento mentras tramitan co seguro a reconstrucción. En Lugo, os polbeiros están enfadados porque o Concello proíbe as terrazas nas casetas do San Froilán. Obríganos a retirar as mesas e cadeiras que teñen fora por motivos de seguridade. Os hostaleiros din que se as sacan non poderán cumplir coas reservas que teñen para esta fin de semana, a última das festas. Enfado entre os donos das casetas do Polbo de Lugo. A 3 días de que remate o San Froilán, teñen que retirar as mesas e cadeiras que tiñan no exterior. Pois isto decidiu no Concello, deronse cuenta despois de 8 anos que estaban as casetas, o sea, as terrazas montadas diante das casetas, deronse cuenta este ano de que non estaban no pliego, non? Este é un dos motivos que argumentou o Concello para ordenar a súa retirada. Non están nas bases do concurso que regula estes restaurantes e tamén a seguridade. O pasillo estaba totalmente libre, Nós somos responsables. A medida xera debate tamén na rúa. Penso que as terrazas están ben cando hai pouca xente. Cando hai moita, pois hai problemas. Bueno, do momento non les ven retirar, me parece. Vexo normal que tenes estas mesiñas por aquí e tal, veñen e séntese aquí. Todo o que sea espacio e ganar espacio para que a xente desfrutemos, pois ben, non? Esta é unha fin de semana de moitas reservas en que xa tiñan en conta as prazas das terrazas. Hai moita xente que tendrá que marchar sin probar o pulpo, sin comer o pulpo. E, lógicamente, esa xente vai ser enfadada de Lugo e das casetas. Pero se os responsables deciden así... Aínda que non lles guste, cumprirán coa medida para evitar as sancións.
Alacante e Murcia están en aviso vermello dende esta mañá polas chuvias torrenciais asociadas a Dina Alice. Na área do Mar Menor houbo que realizar xa varios desaloxos dende un camping ata as instalacións de Navantia en Cartaxena. Boa parte do litoral levantino amenceu hoxe en alerta máxima en previsión de como puderan evolucionar os nubeiros que se avistaban no mar. Decimos a todo el mundo que quede en casa, cualquier cosa que llamen al 112 o a la policía local, que estaremos trabajando aquí, pues coches que no los metan en garajes, que los dejen más bien en la zona alta del pueblo, por lo que pueda pasar. A EMET mantén un aviso vermello desde primeira hora da mañá, porque a trayectoria prevista das masas nebulosas asociadas a Dina Alice, que onte empezaron a mollar os barrancos secos do Levante, e que descarguen hoxe con forza na Veiga Baixa de Alacante e en toda a área do Mar Menor, en Murcia. Atención, les habla la Guardia Civil. Desalojen la zona por riesgo de inundación. Urgente. Na Veiga murciana a previsión empezou a verificarse de cheo desde primeira hora. Os efectivos de emerxencias atenderon numerosas incidencias por asolagamentos e ordenaron o desaloxo preventivo dun camping, de varias poboacións e das instalacións do estaleiro de Navantia, en Cartaxena. Mais aló destas zonas de maior risco en Alacante e Murcia, a EMET ten activados avisos laranxas e amarelos máis ao norte, desde Valencia ata Tarragona, e tamén en diversas zonas do interior de Andalucía. Aviso vermello hoxe, pero aviso laranxa mañá. A xornada doxe no que queda, e máis a de mañá serán as máis preocupantes, onde esas chuvias torrenciais poidan causar inundacións súbitas. Recordemos que moita cantidade de auga en moi pouco tempo, falamos de 60 litros por metro cadrado nunha hora, superando os 180 litros por metro cadrado en 12 horas. En ese movimento, esa Dina vai ir un pouquiño máis cara ao norte. Agora mesmo, o sueste de Valencia, son esas provincias de Valencia, Alacante e incluso tamén Murcia, son as zonas máis preocupantes pro que queda de xornada. As queixas dunha clienta a través das redes sociais abriron o debate sobre o idadismo no ocio nocturno. A muller asegura que lle prohibiron a entrada nunha discoteca madrileña por ter máis de 30 anos. Estoy volviendo a casa después del fracaso de la noche. 300.000 visitas ten este vídeo que se fai eco dunha suposta discriminación por idade. Gravouno a saída dunha discoteca madrileña a que non a deixaron entrar, asegura, por ter máis de 30 anos. ¿Podéis creer que en pleno 2025 haya discotecas que no permitan la entrada especialmente a mujeres, pero también de hombres de más de 30 años? Aquí en Galicia a polémica sorprende. No veo el motivo por el que discriminan a esa rapaza. Pois eu estou nesa edad, entonces, pues, a ver, a mí non me parece ben. Parece unha discriminación total, porque a xente ten direito a divertirse a que ten 60 como a que ten 30. E os máis novos, que opinan de compartir en espazo con outras xeracións? Ya he ido a pasarme mi cumpleaños con mis padres, con personas así de más de 40, 50 y la he pasado igual de bien. Todo o mundo ten dereito a disfrutar, non? Dixo eu. Os propios empresarios do ocio nocturno amósanse sorprendidos cunha política de admisión que discriminaría boa parte do seu público. Sería contraproducente para todo o ocio nocturno da nosa zona e seguro que o resto de comunidade, xa que cada día é máis difícil ter unha boa afluencia de público nos nosos locales de ocio nocturno. Desde a Organización de Consumidores advirten a discriminación por idade é ilegal e sancionable. Hoxe comeza aquí en Betanzos unha nova edición e xa van 15 da Semana da Tortilla. En total van ser 14 os establecementos como este que van ofrecer a súa mellor proposta. O prezo da tapa está a uns 2,50 € e como novidade este ano os usuarios poderán votar por esa mellor proposta a través dunha aplicación móvil. Ovos, patacas, aceite e sal son os ingredientes. Nuns minutos contámoslles cal é o segredo detrás da súa elaboración. O ovo é o alimento básico que máis se encareceu só. No que levamos de ano subiu case un 16%. Pero o consumo tampouco deixa de aumentar. Dende 2019 a demanda subiu un 17%. E de feito, o ano pasado alcanzouse o récord de consumo en España cuns 30 ovos por fogar ao mes. Non renunciamos aos ovos porque, a pesar do prezo, seguen sendo a proteína de orixe animal e de calidade máis accesible. E hoxe celebramos o seu Día Mundial.
Os beneficios nutricionais do ovo derrubaron os mitos arredor deste superalimento. É un falso mito que os ovos suban o colesterol e que aumenten o risco cardiovascular. De feito, o importante é que axudan a baixar o colesterol e aportan moita saciedade, axudan a regular a glucemia e o metabolismo. Así que xa podemos perder a conta de cantos ovos consumimos á semana. Non me paro a pensar si como 2, como 3 e como 7. Nós comemos o que nos apetece. E non teño un límite para comer huevos. Eu polo menos como máis que antes. Non sei, de momento non me subiu, teño colesterol, pero cos ovos non me subiu. Segundo a interprofesional do ovo, son os maiores de 65 os que máis consomen e é o alimento fresco que máis medra na cesta da compra. Pareceme un alimento completo e interesante, fácil de ser, e sí, máis asequible que outras como a carne e o peixe. Así que é accesible, saudable e versátil. Ensaladilla, tortilla, fritos, de todo. Revoltos, frito, cocido. Francesa, con espinacas, con patatas, con cocilla de ajana. Gastamos unha media de 29 euros ao ano en ovos e un de cada 3 son de galiñas soltas, campeiras ou ecolóxicas. As explotacións galegas, con máis de 2 millóns de poñedoras, producen 624 millóns de ovos ao ano. O tempo está moito máis tranquilo en Galicia. Loce o sol prácticamente en toda a comunidade con algunhas nubes no extremo norte. Vémolo nas imaxes en directo de Ortigueira. Aí, na costa noroeste da Coruña, acaba de activarse o aviso amarelo polo vento do nordés que sopra con forza. Nesta zona as máximas quedarán sobre os 20 graus esta tarde. Os termómetros subirán máis en Ourense, onde prevén alcanzar os 28 graus. E como ven, o ceo está completamente despexado. Lembren que poden consultar estas e outras cámaras en G24.gal. E con este tempo, moitos animáronse a pasar esta ponte festiva nas Illas Cíes, rememorando o verán en pleno outubro. Xa quedan poucos permisos para visitar o Parque Natural. Só para este sábado tramitáronse máis de 350 autorizacións. Mardeóns ofrece varias excursións dende os portos de Vigo e Cangas. Cando xa tiñamos o chip cambiado para o outono, o verán decide regalarnos unha propina de sol e praia. Como decimos, presta bastante que haga así porque la verdad es que siempre vienes preparado con el chubasquero por si las moscas cuando venimos. Hemos tenido muy buen tiempo. La verdad es que el día es fantástico para disfrutarlo. Alguna chaqueta un poco más gorda habíamos metido, pero la verdad es que no ha hecho falta para nada. El tiempo ha sido la sorpresa. O tempo seco e solleiro con máximas de 27 graus nas Rías Baixas durará toda a fin de semana. E iso faise notar nas reservas de última hora en localidades costeiras como Sanxenxo. De feito, esta semana, o grueso das reservas para este fin de semana deronse entre o domingo e o xoves. E claro, o bo tempo anima, e incluso, estamos nun caso non só no bo tempo, senón que temos praia. Entón, ao final, estar nesta fecha de outubro coa posibilidade de baixar a praia, moita xente sempre lle apetece. Exactamente. Sí, para que os osos se agarren algo de sol. Estamos en Villa García, en un chalet que tiene piscina, y nos daremos un bañito, claro, como en casa, igual. Algúns hotéis xa estaban pechados a estas alturas e este ano non hai ponte polo Pilar. Así e todo, a ocupación hoteleira está entre o 75 e o 85%, movida polo tempo e a festa do Marisco do Grove, onde moitos atopan o broche de ouro á escapada outonal. Estaba ayer en o Grove, en la Feria del Marisco, e en onde hemos estado máis? Pontevedra, Vigo. Turistas e locais aproveitan para cargar pilas ao sol nos paseos, nas terrazas e nas praias. Ambiente animado e tempo de verán, pero sen o abarrotamento propio do verán. O plan perfecto pros viaxeiros de outubro, que este ano acertaron atrasando as vacacións. María Marcote López, nai de Flora Pérez e sogra da Mancio Ortega, faleceu a pasada noite na Coruña. Tiña 96 anos, natural de Aranga, varios dos seus 7 fillos están vencellados profesionalmente a Inditex. Entre os familiares que pasaron esta mañá polo tanatorio, puidemos ver precisamente o fundador da multinacional textil. Entre cartas de amor e lembranzas dun balneario lendario entrelázase unha historia de amor que marcou a literatura española. Emilia Pardo Bazán e Benito Pérez Galdós escribiron a súa paixón en segredo. E hoxe chega ao cine da man da directora galega Paula Cons. Viaxamos ata Mondariz para revivir aquel tempo.
A finais do século XIX, o balneario de Mondariz vivía a súa época dourada, un referente de luxo e modernidade onde se reunían as personalidades máis relevantes do momento. Aparte de la parte política, aquí se reunieron diferentes presidentes para tener reuniones de ministros, también músicos, escritores, condes, marqueses y condesas. Un lugar legendario e tan poderoso que acuñaba a súa propia moeda. Venían de otras partes del mundo y ellos cambiaban pues, su moneda, tanto pues, me imagino que francos, etcétera, escudos portugueses, y tenían los peinadores. En este caso os enseño un peinador de plata, un pouco en homenaje a esa época maravillosa. Unha enfermidade hepática uniu a Emilia Pardo Bazán coa vila termal, onde pasou os seus veráns e que co tempo se converteu no seu refuxio de amor con Benito Pérez Galdós. A súa historia trascendeu tras o achado no 1975 das cartas de amor entre ambos. Como tiñamos a acotación das cartas e desa historia de amor, bueno, pois escolléronse tres momentos da súa relación. Agora esta historia de amor cobra nova vida no cine coa mirada da directora galega Paula Cons. Queros moitísimo e eu creo que nos iría de outro xeito se os léramos máis. A estrea trae a actualidade a historia dun romance oculto durante décadas e conecta de novo a literatura coa Galicia máis cosmopolita de finais do século XIX. Non só parece case verán polo tempo, tamén pola xenda de festas que apenas baixa o ritmo. En Betanzos, hoxe comeza a Semana da Tortilla, todo un sinal de identidade da vila, Xoel. Antía, a de Betanzos é para moitos a mellor tortilla do mundo, non só para os betanceiros, senón tamén para turistas que en días como hoxe, en pleno mes de outubro, continúan ateigando estas rúas e estes establecementos da vila coruñesa, coincidindo ademais co arranque da Semana Grande do seu produto estrela. En total, son 14 os establecementos que participan nesta edición número 15, que se vai prolongar dende hoxe ata o vindeiro 19 de outubro e que conta ademais nesta ocasión cunha importante novidade, a activación dunha aplicación na que os clientes van poder escoller cal é a súa proposta favorita. Os que levan tempo preparando esta tortilla insisten en que son necesarios só 4 ingredientes: ovo, pataca, aceite e sal para preparar unha proposta como esta. Por certo, que esta tapa está a uns 2,50 €. Dende a vila animan a todos os que queiran vir a probar esta tortilla que se animen, escollan a súa favorita e lembren, todas as propostas desta tortilla son sen cebola. Ben, pois toca agora falar efectivamente do tempo que imos ter nesta fin de semana. Xa lles adianto que será anticiclónica, comezamos por esta tarde, xa as seguintes horas que temos por diante será o sol o que mande, temos nada máis que contar, e eso sí, pois ese nordés que vai ser un pouquiño máis intenso nese noroeste, de feito temos ese aviso activado especialmente nesa área marítima de Ferrol e Bares. Polo demais, apenas nubes de estancamento na Mariña e as temperaturas máximas en lixeiro ascenso, unhas máximas que se han notar especialmente alta nas rías baixas, pero falamos en canto rematen os deportes. Adeus. Televisión de Galicia reforza a súa aposta pola información ampliando e adiantando os horarios dos seus informativos de luns a venres. Dende este vindeiro luns, o Telexornal Mediodía empezará ás 2:25.